Pois o premio Diosina deste ano, que ten dúas categorías, a colectivo e o individual, pois vai na súa categoría de colectivo pois para o trío Calaveras, Endesa, Fenosa e Iberdrola, que son as tres eléctricas principais que operan en Galiza e pola súa cobiza sin límites, que é responsable de graves impactos ambientais. Vamos a entregar os premios Oxígeno ás mellores actuacións ambientais do ano a un colectivo e unha persoa destacada en este ámbito, que como colectivo a cooperativa Reina de Lupa de Quilmas, que está desenvolvendo un traballo inxente para poñer a producir as terras que van a ser afectadas pola piscifactoría de Quilmas, e ademais para producir postos de traballo para demostrar que esas terras poden sustentar a súa poboación e non fai falta destrozar a beira litoral para conseguir e producir eses postos de traballo, non? O premio Diosina ten tamén unha categoría individual para suliñar pois as actuacións ou as actitudes dunha persoa destacada polas súas medidas insustentáveis ou as súas actuacións agresivas para co medio ambiente, non? E este ano pois decidimos recoñecer, entre aspas, o labor de Jorge Santiso, que é o secretario xeral da Consellería de Medio Ambiente e a súa vez presidente de Augas de Galiza. En calidade de presidente de Augas de Galiza, pois este premio vai para Santiso polo seu desleixo e a súa pasividade diante das agresións que este ano sufriron os nosos ríos, que continúan sendo obxecto de vertidos indiscriminados, e tamén esta persoa, Jorge Santiso, pois é o secretario xeral da Consellería de Medio Ambiente, e en calidade de tal é a persoa responsável de asinar a esa escandalosa orde de subvencións deste ano para asociacións ambientalistas, que pretendía aferrollar ao movemento ecoloxista galego a base de inxectar cartos a asociacións monicreques recén criadas, 600.000 euros, para que estas asociacións foran o ecoloxismo que lle gusta ao señor conselleiro, o ecoloxismo acrítico e servil. Tamén se lle deu o premio a nivel individual a Xan de Vilar, que é o único habitante da aldea de Vilar do Courel, no concello de Folgoso, e que se destaca pola súa defensa do patrimonio do Courel e máis das tradicións culturais do Courel, non? E por poñer en marcha un museo etnográfico dentro de Vilar do Courel e múltiples iniciativas para defender o patrimonio cultural, non? Os premios Diosina e Oxígeno, explicarvos que o premio Oxígeno o dio o propio nome, o gas da vida, polo tanto o que queremos é destacar con ese premio as mellores actitudes ambientais, ou actuacións. E as diosinas son uns gases, son uns compostos químicos moi tóxicos producidos polo home, non se producen de xeito natural en centrais térmicas e incineradoras, e este gas tóxico queremos que con el representar esas actitudes máis agresivas. E dito isto, empezamos o tema dos premios hai 8 anos, no 2000, e comezou como algo local. Na Delegación de Compostela decidiron premiar, dentro do seu método de actuación da Delegación de Compostela, de Adega, esas actitudes positivas e negativas. A entrega de premios vai ser o día 3 de xaneiro, nunha cea no restaurante Carlos 76 de Melide, no que se entregarán os premios alí, e estarán presentes numerosos socios de Adega, e ademais queremos dende aquí convidar a todos os cidadáns a que acudan a esta presentación.